vai e ven, e vira para un lado e tira para outro, e ali se detén e fala cun home que fala, que fala, que fala e non para, que canta moi ben, e conta unha lenda que a boa contaba dun mozo que andaba camiñando alén, que viña da Brente, que ia Poñete, vai e ven, e ali se detén onde a rosa de pedra, curuxos, paxaros que brincan nas nubes, que enchen o ar, remata no mar. Vira para un lado aí, vira para outro aí, fala cun home aí, conta unha lenda aí, e vai e ven, e vira para un lado e tira para outro, e ali se detén e fala cun home que fala, que fala, que fala non para, que canta moi ben, e conta unha lenda que a boa contaba dun mozo que andaba camiñando alén, que viña da Brente, que ia Poñente, vai e ven, e ali se detén onde a rosa de pedra, curuxos, paxaros que brincan nas nubes, que enchen o ar, remata no mar. Eu, ai, ai, au, eu, eu, au, eu, ai, ai, au, eu, au, eu, ai, ai, au, eu, au, eu, ai, ai, au, eu. Bos días a todos e a todas. Moitas grazas por estar hoxe acompañándonos nesta presentación do libro Oblea, do autor Xosé María Ferro Formoso, pseudónimo de Xosé María López Fernández, meu fillo, que colle o segundo apelido meu, Ferro, e o segundo da súa nai, Formoso, para compoñer. Tamén dar as grazas ao Concello das Pontes, na súa Consellería de Cultura, e na de Obras, pola colaboración nesta presentación. Presentación que se demorou no tempo polo tema da miña saúde, xa que estaba prevista para finais do ano pasado, polo que lle dou as grazas pola espera, porque para min estar hoxe aquí presentando esta obra, ao igual que o fixemos o domingo pasado, é unha fachenda, un honor, un orgullo, non só polo seu contido e a súa calidade literaria, senón pola persoa que está detrás dele. Eu, personalmente, debolle moito a Xosé María, aínda que na maioría dos casos é ao revés, son os fillos os que lle deben aos pais. Grazas a él, o museo e a fundación son hoxe unha realidade e sempre está pendente de nós e sempre se pode contar con él. Como vos dicía, o domingo pasado o presentamos nun marco incomparable como é o das Fragas do Eume e concretamente no Mosteiro de Cabeiro, cenobio do século X, declarado vid en 1975. E fago un inciso, se me permitides, para comentarvos que con nós estiveron presentes representantes das Fragas do Eume, poñendo de manifesto a súa loita contra das institucións, pois eles son os verdadeiros donos das fragas, e se chegaron ata aquí no estado actual de conservación é porque eles as xestionaron como propietarios, e agora pois limítanlles o seu uso e xestión, como se non fose ninguén. O noso apoio público para todos eles. Ben, pois hoxe tamén o presentamos noutro marco incomparable, e non me refiro ao museo, senón á nosa vila, Orixe das Pontes, e que, ao meu entender, ten moito que ver co xacemento da época romana do Chamoselo. A vila é un dos lugares onde transcorre parte da acción do primeiro libro de Terror Mortis. Este segundo exemplar de novela de intriga que coido que o consolida a Xosé María e afirma neste xénero literario, pódese dicir que é unha continuidade no tempo do anterior, isto é, unha novela de trama policial ambientada no século XIX, que, como sabedes, é unha época pois fascinante, marcada polos contrastes, o avance da ciencia, por unha banda, e ao mesmo tempo a persistencia dos misterios máis oscuros, lendas, supersticións, crenzas, pola outra. Polo tanto, seguimos a disfrutar do doutor Lafontaine e do subteniente da Garda Civil, porque agora nesta obra xa é subteniente Piñeiro, nas súas pescudas policiais... Está facendo spoiler, Está facendo spoiler. Con métodos científicos.
Na próxima xa tenía. Nos albores das unidades científicas policiais especializadas, neste caso polos distintos concellos das Fragas do Eume, onde transcorre a acción do Oblea. Engadir algo para rematar, e que pensei lendo estes libros, xa yo comentei outro día, na presentación en Cabeiro, é que os dous personaxes principais, Lafontaine e Piñeiro, teñen moito do autor, do seu pá literario, neste caso, da súa forma de ser e de traballar, e que o vexo reflexado nestes personaxes. Por exemplo, en Lafontaine, unha persoa metódica, documentada, ordenada no seu traballo, pescudando todas as posibilidades, con ideas claras, resolutivo. En Piñeiro, pois enérxico, decidido, tamén resolutivo e impulsivo ás veces. Quero ser breve e non estenderme moito máis, prefiro que fale el, sobre a trama, e non vos desvelo moito máis do que dixen, de que a acción transcorre polas Fragas do Eume, Cabeiro, Monfero, Capela. Pero moito máis alá do contido, este libro representa algo aínda máis importante. Representa o esforzo, a creatividade, a paixón do autor, meu fillo. Ver como unha idea se vai transformando nunha historia completa, con identidade propia, continuidade no tempo, e capaz de atrapar ao lector. Moita xente dixo que o primeiro o lera case dunha tirada. Todo isto é un motivo de orgullo e difícil de expresar con palabras. Convídovos a que a somerserse nesta novela e deixarse levar polos seus misterios e a disfrutar de cada pista, de cada sospeita e cada revelación. Estou seguro de que atoparedes nas súas páxinas unha experiencia envolvente e memorable. E para rematar, agardar que vos guste, tanto máis que o primeiro, e agardamos xa o terceiro para completar pois unha triloxía. Moitas grazas e deixo vos con Xosé María. Gracias. Ben, pois boas tardes a todos e a todas. Antes de nada, quero darvos as grazas por estar aquí hoxe acompañándome nun momento tan especial, por facer un oco para compartir comigo a presentación desta segunda novela, Oblea. Antes de comezar a falarvos de Oblea, quería facer un agradecemento específico ao meu pequeno clube de lectores beta que, bueno, me axudaron na construción ortográfica de estilo da novela. Cando eres un autor independente non tes o apoio da editorial, non? Que che bota unha man para correxir, para revisar e para tamén facer aportacións, sobre todo en construción de estilo. Entón, bueno, teño aí un pequeno clube de lectores beta, os que lles paso previamente a novela para que me revisen e me den suxerencias e correccións. Entón, bueno, quería nomealos hoxe aquí, que son, bueno, como xa dixo meu pai, meus pais, tanto miña mãe como meu pai, meus sogros, meu tío Juan, primas de miña mãe, Sol e Elena, a irmá de meu cuñado, e tamén varias amizades que tiveron a xenerosidade de ler a novela antes de sair, como son Ana Veleiro, que nos acompañou na presentación o ano pasado aquí de Terror Mortis, José Varela, que anda por aí tamén, Dolores Graña, Sonia Yáñez e o amigo José Ávila. A todos eles, pois, moitísimas grazas polo tempo, pola lectura, polos comentarios que me fixeron e polo apoio que me dan. Quería, antes de comezar coa presentación, eu tamén vou facer spoiler, lervos un fragmentiño de Oblea. La fuente de Nuestra Señora tenía un gran frontón de granito con una imagen de la Virgen en su cabecera y un pequeño caño por el que salía un tubo de hierro y brotaba el agua. El hermano Bernardo yacía ante ella completamente desnudo sobre el suelo, los brazos extendidos en cruz y el rostro vuelto hacia la imagen como si aguardase un juicio que jamás llegaría. El cuerpo estaba extrañamente quieto, demasiado ordenado para una muerte violenta.
La sangre se había coagulado en torno a las muñecas abiertas, formando charcos oscuros que teñían la hierba y en su pecho un círculo perfecto trazado con un dedo tembloroso, o al menos eso parecía a primera vista. Esto Esa imaxe. Como? A imaxe da fonte. Teño a imaxe por aquí, sí. Pero non quería avanzar tanto. Bueno, esta é a fonte. Bueno, esta fonte existe aínda a día de hoxe. Isto é unha reproducción, non é exacta. Está a carón do mosteiro de Monfero, nun monte que hai cerquiña, metido no medio dun eucaliptal. Bueno, está nun estado bastante lamentable de conservación, o acceso é complicado, pero está. Todos os espazos que aparecen na novela, como xa pasou coa de Terror Mortis, son espazos reais. Vale? Despois irémolos vendo pouquiño a pouco. Hai, ademais, unha circunstancia que me gustaría compartir con vosco, porque forma parte tamén do percorrido desta novela, e é que a portada, como vedes, está presidida polo mosteiro de Santa María de Monfero. Non é casualidade, pois, como xa vichedes, a historia arranca precisamente ali, co achado do cadáver dun dos monxes do cenobio, na fonte da Virxe da Cela. Por iso a miña intención inicial era facer a presentación desta novela nese lugar, no mosteiro de Monfero, que está na propia orixe literaria da trama. Había tamén outra razón para querer facelo ali, e é que unha das intencións que acompañaron a escrita de Oblea era a de contribuir, en el fose modestamente, a visibilizar o lamentable estado de conservación do mosteiro. Nestes tempos nos que a Xunta de Galicia impulsa a protección da cheminea das Pontes como ben de interese cultural, unha estrutura levantada no último cuarto século XX, resulta inevitable sentir con certa amargura ao contemplar o estado de abandono do mosteiro de Monfero, declarado ben de interese cultural no ano 1931, e fundado no século XII, hai case 1000 anos, pois un monumento con tantos anos de historia cun valor patrimonial incomparable, creo que leva demasiado tempo xa condenado ao desleixo. De algún xeito, eu quería que a novela servise tamén para iso, para volver a colocar Monfero na conversa pública, para lembrar non só o seu valor como escenario literario, senón, sobre todo, o seu inmenso potencial como ben cultural. Tamén como espazo de memoria, como un lugar chamado a ter unha presenza moito máis forte na nosa bisbarra. De feito, no mes de outubro do ano pasado, pois tiña inicialmente o permiso do párroco de Monfero para facer ali a presentación. Despois, sobreviu a enfermidade do meu pai, tiven que pospoñer a presentación, e cando volvín a contactar con el no mes de marzo, creo que foi, o febreiro, díxome que me tiña que dirixir ao arcebispo de Santiago de Compostela. Entón, enviei a novela, enviei unha carta moi ben feitiña, en castelán, moi ben escrita, e contestoume que na nai de la China, que a igrexa que era un espazo sacro, exclusivo para o culto religioso, e que non había maneira de facelo ali. Entón, por iso, tiven que facer a solicitud da Deputación da Coruña para facer a presentación inicial en Cabeiro, outro dos espazos que tamén aparecen na novela, e ata aí podo ler. O que sí, que vos quería compartir é que neste proceso no que tiven que pasar, pois, a censura, non? Censura, que me sentín así un pouco como nunha sorte de tribunal censor, non? Pois, o párroco de Monfero ten Oblea, leuna, dixo que lle gustou moitísimo, o arcebispo non me dixo se lle gustou, nin sequera me dixo se a lera, pero non sei, creo que ao final a novela nace nun mosteiro en Monfero. O fin de semana pasado presentámola noutro, en Cabeiro, onde remata,
eu creo que eso realmente é o importante desta trama. Cando publiquei Terror Mortis, moita xente preguntoume se aquel libro era unha excepción ou unha aventura illada, non? Sobre todo cando participei nos clubes de lectura nas diferentes bibliotecas da Bisbarra, todo o mundo me decía que quedaran con máis ganas de saber como, que papel xogaba Clara na vida de La Fontaine, e quedaran con máis ganas de máis aventuras, non, de La Fontaine e de Piñeiro. Entón, o Blea realmente naceu aos pouquiños meses da presentación de Terror Mortis, porque eu xa tiña en mente continuar con outra aventura de La Fontaine. Teño que decir que realmente a terceira novela, que espero que saia o ano que ven, tamén se construíu o ano pasado, é dicir, non deixei de escribir en ningún momento. Hai xente aquí que xa leu a terceira, si podedes facer algunha crítica se queredes. Perdínme agora, un minuto. Que vos quería decir que construín a terceira novela a finais do ano pasado. A terceira, sí. Despois parei porque tiña metida nun caixón unha novela de literatura juvenil que presentei que tiña parada, levaba escribindo nela 2 anos ou 2 anos e medio, máis ou menos. E a tiña aí esquecida non, estaba aí, pero non me atopaba con, digamos, non tiña inspiración suficiente para rematala, non? E apareceu o premio Neira Vilas de literatura juvenil, que o prazo remataba o 15 de xaneiro para presentar. Entón dixen, adiante. E remateina, presenteina, non gañou, non pasa nada, pero fai 15 días chamáronme da editorial Galaxia que a seleccionaron para ser publicada o ano que ven. Entón, saibades tamén que o ano que ven vai haber unha noveliña en galego. Que máis? Despois o tema algo que vos quería contar en relación vichedes, se lichedes Terror Mortis, que creo que sí, moitos dos que estades aquí, veríades que en Terror Mortis, Piñeiro e La Fontaine móvense en besta, non? Van a todos lados a cabalo. O tema das distancias foi un reto para min, porque, claro, hoxe en día, en coche dende as Pontes, en media hora estás en Pontedeume ou en Cabanas, pero daquela como calcular eu as distancias, non? Entón, tiven que ler hemeroteca, tiven que ler diferentes... E aparte que os camiños daquela tampouco son os que temos hoxe, porque, claro, chegar ao mosteiro de Monfero dende Ferrol, como é o inicio da novela, canto tempo lles levaría? Entón, aí tuve que botar un pouco de imaginación para, digamos, supoñer, non, os tempos, sobre todo. E despois que mover a La Fontaine en Piñeiro, claro, movelos por as Pontes é doado, porque van en Besta, van ao Freixo, van a Sá, son distancias relativamente pequenas, pero movelos dende Monfero a Capela, cando non había maneira de cruzar o Eume, non sendo indo por Pontedeume, ou vindo por Xestoso, non había maneira física de cruzar. Había barca, pero había varias barcas. Pero, eles movíanse, en toda a novela móvense en dilixencia, en carruaxe. Claro, tiña que leválos tiñan que ir a Capela, tiñan que ir a... Vou vos facer spoiler. Tiñan que ir a Ares, tiñan que ir a Pontedeume,
tiñan que ir a Monfero, a Taboada, tiñan que ir a moitos sitios. Entón, movelos por toda a xeografía das Fragas do Eume, por veces foi un pouco complexo, non? Para encaixalo todo. Que máis vos quería contar? Bueno, Oblea continúa a transitar por este territorio que a min tanto me interesa literariamente, como é o misterio, a historia, a intriga, a memoria oral, as lendas, non? Do imaginario galego. É unha novela que mantén a atmosfera escura e a tensión narrativa de Terror Mortis, pero que amplía o escenario, é dicir, como xa vos dixen, pois amplía a máis territorio. Bueno, son así imaxes que teño por aí que vades a ver dentro de Oblea. Como na anterior, todas as imaxes, tanto as da portada como as ilustracións, foron feitas con inteligencia artificial, vale? Xa o di na entradiña da novela. Despois, outra cuestión que quería introducir en Oblea, que en certa medida xa estaba presente en Terror Mortis, aínda que quizás pois pasase un pouco máis desapercibido, é o humor, non? Como xa dixen o domingo pasado, na miña familia sempre din que eu non teño sentido do humor, así que comprendede o mérito que tivo para min introducir o humor nunha novela, non? Como Oblea. O humor é necesario dentro de nunha novela thriller, de misterio, policíaco, escuro. Eu creo que o humor ten que servir como catarse, non? Como un alivio, como un xeito de facer tamén máis humanos os personaxes e no medio de toda a escuridade da trama. En relación aos personaxes, bueno, se xa lichedes Terror Mortis, repiten Alfonso Neira Lafontaine e Piñeiro. Como xa dixo meu pai, Piñeiro é ascendido no primeiro capítulo da novela a subtenente, dados ao seu éxito, aplicándose para apreixar ao galés. Entón, bueno, digamos, danlle a condecoración na Coruña, no edificio de capitanía, que aparece no primeiro capítulo. Introducín tamén novos personaxes, non son personaxes secundarios ou mesmo terciarios, como, por exemplo, o Tenente Cabrera, que, bueno, aí fixen un pouco un guiño a persoas que me axudaron no proceso de corrección. O Tenente Cabrera, pois, é Cabrera porque o meu cuñado é Cabrera, e a irmá do meu cuñado que me axudou co tema das correccións é Maribí Cabrera, por iso o Tenente Cabrera. Está tamén o sarxento Javier Veleiro, que pois, en honor a Ana Veleiro, que me acompañou o ano pasado nesta mesma mesa na presentación de Terror Mortis, e a que lle debo moitísimo polas correccións e polas lecturas e relecturas, porque me consta que leu varias veces Oblea e Terror Mortis. E despois, pois tamén, do mesmo xeito que me gusta agradecer con nomes e apelidos a persoas que me axudaron na construcción da novela, como tamén teño por aí xente que non che cae ben na vida, porque sempre atopas con xente que che cae ben e outros que che caen non tan ben, pois Cristóbal Ramírez, que é un xornalista bastante impertinente da Voz de Galicia, na vida real opinou, escribe algúns artigos de opinión na Voz de Galicia, tamén ten lugar dentro da miña novela. E pouco máis. Bueno, despois falarvos de Lisarda, que é a nena que, bueno, se vos fixastes na lectura da primeira novela, en Terror Mortis, Clara e Lafontaine pasean por Ferrol, hai alguén que lle dá a man a Lafontaine.
Entón, esa man é esa pequena Lisarda, que é a sobrinha de Clara, que non vos vou a contar moito máis, xa a leredes, vale? E xa veredes tamén cal é a súa historia e o papel que ten dentro da trama da novela. Bueno, decirvos simplemente que detrás deste libro hai moito traballo, é dicir, porque todo isto fixeno eu, é dicir, fixen a maquetación, tanto do interior, hai que facer moitas probas, porque as cores, cando xogas con esta escuridade, non, de negros con vermello, se vos fixades, bueno, non sei, non teño aquí ningún, aí non hai ningún de terror mortis, non? Traeme un libro de terror mortis dali, por favor. Gracias. Bueno, se vos fixades, hai certas variacións, vale, isto sei non eu porque o vexo eu, vedes que a cor, aquí parece que é unha cor distinta da letra, realmente non o é a mesma cor, o que pasa que o contraste sobre vermello e negro parece que é distinto, vale. A miña idea original era facer outra portada, de feito fixen algunhas probas con Sonia Sueiro e con Hugo López Arias, que son, bueno, Sonia é conocedela, é pintora, e Hugo é fotógrafo, un pouco para tratar de fuxir da inteligencia artificial e facer unha portada distinta. Que pasa? Que finalmente non nos convenceu o resultado, tamén un pouco conseguir con manter a mesma liña de estilo, non? Decidime por unha continuidade coa IA. De feito, a terceira, que xa teño tamén lista, vai nesta liña tamén. Xa para rematar, pois non vos quero dar máis o coñazo, quero que leades a novela e que a disfrutedes, e sobre todo o que máis me interesa de vos é que me escribades e que me digades que vos pareceu, que vos suxeriron os personaxes, a trama, os espazos, todas estas cousas que, ao final, por moito que vos contei hoxe aquí, ata que non a leades e non teñades unha opinión certeira, para mí non vai a ter valor. Entón, o que ten valor realmente para min é que me escribades. Podedes facelo por as redes sociais, polo Facebook, por WhatsApp, tedes o meu número. Bueno, na miña página web de enferroformoso.com están tamén aí outras vías de contacto, o meu teléfono e demais, vale? E nada, grazas por estar aquí, por apoiarme, grazas a meu pai por acompañarme outro día en Cabeiro e hoxe aquí e brindarme o museo para facer a presentación, que para min ten un valor moi importante. Nada máis, bueno, simplemente decirvos unha cousiña, páxina web, si podedes, ainda que marcatades hoxe aquí a novela, si tedes conta en Amazon, me deixades, ainda non está aberto en Amazon, pero no mes de xuño estará disponible para mercar en Amazon. Se no verán tedes un minutiño, simplemente, ainda que marcarades a novela, deixavos, se tedes conta, facer unha reseña, vale? Eso axúdame moito a visibilizar a novela. E despois, onde adquirir a novela? Nas presentacións físicas que farei tamén para o mes que ven en Mañón, en Ortigueira, teño confirmado xa tamén, nas Somozas. No mes de maio estarán disponibles tamén algunhas librerías e comercios da Bisbarra, os que lle agradezo públicamente dende aquí a súa colaboración para visibilizar o meu traballo. Bueno, a través das redes sociais pois tamén irei anunciando os lugares onde estarán disponibles para a compra. E máis nada, grazas a todos.